a casa de meu pai, que era a miña ou foi a miña, pois ao lado un tío meu fixo un edificio tamén, unha casa bastante amplia, e nel desarrollaba salón de baile. E despois empezaron a vir máquinas de cine ambulantes e el pois, chegou a unha, comprou-na. E eu, como vivía ao lado e como tío, eu tiña unha Vespa, que daquelas xa era difícil facerse con elas, había que ou esperar un ano que encargaras, pasaba como 600. Había que compralo, pagárllelo e despois esperar que te entregara un ano seguinte. Pois a Vespa era de segunda mão. Era bastante velliña, sin embargo, servíanos para trasladarnos a máquina de cine e a meu tío como mecánico dela, como que era o que a manipulaba, e eu, pois, con el, íbamos poñer cine a Taboada, no a Paradela, digo, ao Páramo moito, ás feiras. Normalmente buscábase sempre as fechas do día de feira. Incluso en Monterroso se foi alguna vez tamén. Generalmente, en todos esos pueblos había un local dedicado a salón de baile e ao cine generalmente viña sempre sendo no salón de baile, así que terminaba o salón de baile, salía a xente, volvía a entrar outra, cobraba así unha entrada, non sei se eran 2 pesetas ou 3 pesetas daquelas.